O Concello de Ribeira presenta unha nova edición das Escolas Deportivas de Verán. A ampla oferta con preto de 600 prazas inclúe 11 modalidades distintas, nas que, ademais das disciplinas habituais, figuran as actividades náuticas. Son 11 modalidades en total, donde abarca as escolas deportivas, máis as escolas náuticas. Dende o Concello creemos que é unha gran actividade porque os nenos e nenas así poderán polas mañás disfrutar de actividade física. Tamén valdrá como parte de concilia para que os pais teñan un respiro, que no verán son agotadores e a verdade é que este tipo de actividades para nós son algo que se teñen que seguir impulsando dende o Concello para que os nenos non paren de facer actividade física e darlle as facilidades oportunas. Tamén decir que teremos un total de 580 prazas, as cuales 500 serán para as escolas deportivas e as restantes serán para as escolas náuticas. Os interesados en participar deberán formalizar as inscricións a partir do próximo luns, tanto no rexistro do Concello como na sede electrónica. O prazo para a inscripción das escolas deportivas comezará o vindeiro luns, día 8, e rematará o viernes. Non se admitirán inscripcións fora de plazo. As inscripcións fanse de forma presencial no Concello ou de forma telemática, cubrindo a ficha que ven nas bases da inscripción. O día 15 de xuño presentarase a listaxe por se hai que corrixir algún erro ou así, despois o día 18, se hai máis xente anotada que número de plazas, realizarase un sorteo no Concello. O día 22 vaise a publicar de forma definitiva a listaxe das persoas que estén admitidas. Decir que para algunhas actividades que hai varios horarios, a xente que se apunte con un número de preferencia 1, 2 ou 3, segundo o horario que lle veña mellor. As clases impartiránse do 1 de xullo ao 28 de agosto nas distintas quendas e horarios ofertados. Os interesados en obter máis información xa poden consultala na web municipal ribeira.gal ou na oficina de deportes situada no Complexo Deportivo da Fieiteira.